boas tardes a todas e a todos. Un placer de ver tanto público aquí. Bueno, un pouco de emoción, verdade? Porque é a primeira vez que se fan destas cousas. Entón, aquí a miña editora Peruchela, que foi a miña mão dereita, a decidirme a publicar este libro, bueno, pois a ofrecerlle a todos vostedes un pouco de reglas, esperando que sea do placer da xente, de relaxarse un pouco. Esa foi a miña intención. Tamén, pois, adecarllo a nosa Ribeira Sacra, que anos atrás estaba un pouco dormida, e que agora empezamos a despertar un pouco. E tamén unhos poemas pois, que son sentimentais. Pois a raíz dun accidente moi grave, que eu quedei aquí, por un milagro, a raíz de que me mataron un animal, que era o meu can. Precisamente, pois hai varias poesías dedicadas aos animais. E, bueno, ya cousas do corazón. Nada, este é un poemario que percorre lugares con alma, vilas como Sober, Pantón, Escairón, fala do amor, da reflexión, dos animais como ben di, da natureza, as tradicións que nos deciden. Bueno, quería facer unhas preguntiñas a Gloria para a ver se que con elas sepades un poquinho máis da obra, non? Alguns aspectos máis. Entón, quería saber, Gloria, que significa para ti presentar o libro teu, o teu primeiro libro aquí hoxe, o Día das Letras Galegas? Pois, para min, pois, un luxo, realmente. Pois un luxo porque é unha fecha moi importante. Un luxo presentalo contigo, tamén. Escribo con toda esta xente. Un día tan señalado como son as letras galegas. Para min, inolvidable. Bueno, como naceu a idea de estruturar o poemario en partes como lugares con alma, gastronomía, tradicións? Pois, mira, Peruchela, sabes por qué? Porque gracias a ti que me fuches separando. Porque eu tiña un cacao, a verdade que si vos digo, que tiña un cacao, porque eu tiña todo mezclado. Entón, a pobre pasouse un montón de traballo separando. Claro, é que queda moito mellor realmente, non? Así, pois ordenado. Porque entendo que tú ibas escribindo así según o sentías, e despois, claro, non estaban ordenados, despois foi cando viñeches onde a min, te dixes, bueno, que che parece? Pois claro, non nos poñer así. Claro, eu suxerinche a ti, pois separámoslo, non? Porque así creo que está mellor. Entón, Peruchela díxome, pois veña, a las 3, pois separámoslo. Enténdese moito mellor así, porque hai un espacio dedicado a lugares con alma, como Sober, bueno... Como Monforte, como Ferreira, como Escairón, como hai algunha aldeiña por aí que vai por aquí mezclada. Sí. Entonces, claro, a seguinte pregunta era que presenta ten a Ribeira Sacra na tua poesía, pero a resposta xa... Bueno, que me adelantei un pouco, sabes? Pero bueno, co dixen antes. Co dixen antes, precisamente por eso, porque temos unha gran belleza con nós, que se foi reconocendo pouco a pouco como moitas máis cousas. E para min, o entorno da naturaleza me encanta. O entorno dos animales, das plantas, ou xa que é unha cousa que me gusta vivir nela. Pois sí. E dar as gracias a todos estes promotores de Ribeira Sacra que están facendo moitas cousas por ela neste momento. Que papel xogan os animais e a natureza nos teus versos? Bueno, un papel que xogan os animais é a raíz de que xa, como dixen antes, pois que me mataron o meu animal nun accidente e de aí conmovime. E, de feito, os animais, pois, non teñen máis ben co que lle fan, realmente. Entón, ese é o que me conmove. Que lle dirías a alguén que nunca leu poesía galega para que se anime con verbas do corazón? Pois eu diríalle que son uns poemas e unhas poesías, pois, máis ben para o noso entorno, máis ben para a xente rural, non para esta xente, pois, bueno, que a veces os poemas e as poesías son moi difíciles de entender. Eu creo que neste libro é un galego o entende casi todo o mundo, xa que non, con menos despreciar os que verdadeiramente son uns autores importantes
te costa a veces comprender. E por que o escribín en galego, me preguntaredes, non? Por que a nosa terra nada? Simplemente non lle fixen unha traducción porque non lle vexo o jeito, porque nós estamos aquí. Pois lernos a poesía das letras galegas, por exemplo, para que vexan. Pois vamos a ver. As letras galegas son unha cousa que interesa. Quen collería o primeiro papel e bolígrafo para este día que marca a súa intereza? Con tanta letra feita para a xente deleitarse e con este día contare e atopare para con ela quedare. Ademais, moitas grazas. Bueno, se queredes, se me permite, Sí, bueno, claro, non por sei. suposto. Pois, Aquí a dar unhas mostras. sí, do poemario. leeremos de outra. Vale. E ti que pensas cando ves un lápis e unha goma de borrar? Eu penso que todos nos equivocamos, pois eso non só o lápis, o lápis, cantas liñas borras para un desfile das nosas receitas entre letra e letra, unha detrás da outra, para a nosa vida non errar e así poder tapar. Bueno, permítame, Gloria, que lle lea unha aquí de Monforte. Sí. A verdad que é difícil escoller, porque son todas super bonitas. Gracias. Non sei, non sei. Tú mismo. Así me trae o señor alcalde. Sí, o ideal sería que o señor alcalde non quedaba. Outro señor alcalde, por favor. Cando polo xa me trabo. Sí. Cando polo malecón camiñas, moitas maravillas podes atopar, detalles que quizáis nunca paraches a pensar. Es fermoso malecón, cheo de vida, gardas nas túas augas bellas lembranzas, pontes de tempos e formas distintas, onde os viandantes pasan e se deteñen, ollando os patos, os gansos, os paxaros, as árbores e a beleza dos monumentos. E eu mesmo diría, sen dúbida alguna, que aquí quedaría que aquí sentaría e contigo quedaría. Bueno, tamén creo que Germán quería ler unhas palabriñas de Gloria. Germán, por favor. Gracias. Perdón, Germán é veciño dos meus avós, de Villasantes Cairón. Entón, a Suso Talento tamén é veciño dos meus avós. Acompáñame. Bueno, ainda que él a mí non me convocou para esto, pero como te dije, somos veciños de nacemento. Vou presentarlo unha vez. E a máis hemos de compartido moitas recitales e por aí, entón, eu de moto propio permitime facerlle aquí tamén unha loa. Que dice así. A ver. Primeiro foi. Verbas do corazón, camiño da terra. Tiño en letras máis grandes, así que se me trabuco non me permití, pero non me critiqueis. Ben, vai así. Eu diría que verbas do corazón, camiños de tinta e terra, é como un Google da Bisbal, un espello de Monforte e comarca
é un corazón cheo de sentimentos latexando pola idiosincrasia da nosa terra. Está escrito áxilmente e ten a maxia da nosa xente do redor, escrita con amor e intelixente que unhas veces ri e outras veces chora, pero sempre sen deixarnos indiferentes e sacándonos un sorriso co seu léxico suxerente. Verbas do corazón o lín de un tirón. Eu, como son poeta, tamén fago rima enseguida. E na súa sinxeleza real da propia vida, Gloria nos leva á gloria. Ven a ser como un roteiro que nos fala e leva polas nosas lembranzas tradicionais dos monumentos, da paisaxe, da gastronomía, do amor e desamor, e até unha flor fai xardín con humor, con olor a calcetín. Aquí está o humor da... Con 2 versos fai unha estrofa maravillosa, como por exemplo, unha cousa e outra cousa todas se xuntaron nunha lousa. Aplausos, hombre, que... Aí vamos ir todos, non? Cando che din que bella estás, máis bello é o sol e segue a brillar. E o inverno, follas van, vento que zoa, auga que cae, vento zoando, auga caendo, noite oscura. Eu fui emigrante e cando de Monforte me falan, a xente decíame é a cidade do tren. A cidade que todos os días pasas e pasas como a vida pasa ao tren encadeado. Esa é outra estrofa das lidas por mí. Cando da Bisbarra falas, Monforte de Lemos, Pantón, Ferreiras, Cairón e Sober, coido que esqueciches a Villa Sante. Coido que esqueciches a Villa Sante. Túa Villa Sante nosa orixen, túa e miña, que como Monforte o tren, Villa Sante goza de unha lenda de nobleza que aínda non se sabe se foi realidade. Pero estas son familias todas que levaban estos apodos. Villa Sante, vamos a ver, ten a casa do rei, a casa da raíña, a casa do conde, a casa do marqués, o palacio, o mosteiro, casa do cabaleiro, que esa é a da miña familia, casa do correo, o cárcere, e o guerrero, por suposto, tamén, non lle podía faltar. Entonces, algunhas familias destas aínda son testimuña como a da miña familia de Casa Cabaleiro. Aún existe algunha destas. Certo ou lenda, non o sabemos, pero aí é moi significativo, porque naquelas poñer casa da rei ou da reina, non sei, habría que tentarse moito para poñerlo sin... non o sabemos. Bueno, está eso aí, non hai moitos vestigios sobre isto, nin moito que se descubrirá. Agora, verbas do corazón, se mo permitides, tamén teño aquí, dedicada a Monforte, xa que está aquí o señor alcalde, tamén unha preciosa estrofa que dice o poema:
Castelo de Monforte, que a cidade abrazas, gardas lembranzas de xeracións pasadas. Xunto a ti paseaban, xogaban, amaban, e como ti, que a todos cautivas, namoras os que para ti ollan, co teu parador e a túa igrexa, onde a Virxen de Montserrat agarda, deixando as almas todas encantadas. Ao castelo tamén lle fixo, son 4 versos nada máis, unha poesía José Ibáñez Fernández, que é fillo predilecto de Monforte, e que o conservatorio, por certo, leva o nome dele. E viña a Monforte desde Madrid, que estaba na Renfe, era un empleado catalogado. Viña desde Madrid aquí a ensayar os coros, as corallas, era un gran músico, por eso o conservatorio leva o nome dele. E cando viña no tren, naquelas máquinas de vapor que non chegaban nunca, como decía a canción, se sabe cando salen, pero nunca cando llegan, os trens. Cando estaba chegando aquí ao pobo, decía: ai, Castelo de Monforte, cando desde o tren te vexo, estou que non pestenexo, e sempre me parece novo. Bueno, agora temos outro aquí que, se estuvera aquí María Jesús, lle gustaría moitísimo, vamos a ler, si queredes, é da Gloria, pero titúlase A Virxe de Montserrat. Dice: Virxe de Montserrat, patroa da nosa cidade, orgullo de Monforte que abrazas ao sur e ao norte, sempre nos estás esperando, canto te quere Monforte. Se a Monforte has de vir, por San Vicente has de pasar, para a nosa Virxen venerar, con ela has de estar, e para o teu ben na vida compasar. Virxen de Monforte, que fermoso é o teu encanto, co teu fermoso manto, todo o mundo te venera, e querer contigo quixera. Non, é quedar contigo quixera. Esta aí, aplaudir tamén. Nada máis, con isto tamén teño algo aí para o amigo Talento, que é o Talento, agora sigo. Ahora sí. Sentas tú. Sí, bueno, no pasa nada. Nada, simplemente la obra de Gloria, que nos quedó decir alguna cosilla por aí. Bueno, no, se sente, no, está aquí. Bueno, o libro de Gloria, pois, bueno, non ten fotografías, pero sí ten unhas visións moi bonitas entre os versos. Os 3 libros teñen unha solapa, unha biografía do autor, que podedes, cando merquedes o libro, pois ollala e saber un poquinho máis del. Bueno, xe que os Día das Letras Galegas, calquera dos 3 libros, igual que o de Eliseo, está en rebaixas hoxe por ser a Letras Galegas a 10 euros, este tamén, non? Este tamén está a 10 euros, igual que o de Eliseo. O que é un poquinho máis caro vai a ser o de Suso, porque este ten 200 páxinas. Bueno, pero o de Suso ahora cando presentemos e cando faremos con Suso, pois xa sabedes algo máis. Entón, non sei se queres ler algo máis. No, ti mesma. Non sei se o público quere... están dispostos a que lle lea pois outro máis. Algo dun animal ou de... xa que fóramos dos animais. Xa porque llevan unha parte, podes ter a tua propia voz e seguimos. Bueno, ten unha parte moi bonita que é de gastronomía e de tradicións. Tamén o libro, que tamén ten así cousas moi nosas. O que
queiras, animais, da gastronomía. Animais, que queiras para rematar. Moi bonito todo, me encantou. Si, a base é super fácil de ler, ten cosas moi simpáticas que fan reír a un. Pois, meu veciño Germán non esperaba eu isto, é verdad que me quedei super emocionada por o que me acabas de facer. Xa digo, moita emoción para min, muchísimas gracias, moita saúde, e meu veciño, pois, a seguir para adiante, que eu creo que xa non chegarei aos teus anos, non o sei, porque non se sabe, vamos. Ahora está a inteligencia esa, que vamos, que eso que dai que a pouco vai ter reconciliar. Paso ao médico, prepáranse enseguida unha cama de mesa. Claro, eso che digo. Vades chegar os hospitales de aquí a 500, polo menos. Pois eu por eso che digo que, bueno, tes un nombre cochitado desde logo, por eso, pois, moitas grazas, gran poeta, gran maquinista, amor ao tren, claro, porque foi o teu, non cada un nós. Vaya, xa sabedes que non estaba preparado, eso de botarnos flores, unha hora. Claro, o dicho xa que aos teus anos non te podes colorar, non creo, non, me parece, non, va. No. Bueno, pois... Bueno, unha pequena broma para sacarnos un riso, que nunca ven mal, claro. Pois eso. Entón, aí tivo unha pequeniña poesía para alegrar un pouco que di: Carabel, carabel, que te abrazaches unha rosa, que é a cousa máis fermosa. E deste que di, pois eso un poquinho así, un pouco de retranca, que di: vai rascala con saco de bicos pa namorada. Bueno, era unha poesía un pouco triste que era dedicado ao meu can, pero logo, pois o meu can chamábase Nel. Entonces, pois, quen diría que aquel día tan tenebroso, pois este meu canciño Nel atopaba a morte polo camiño. Cando eu me pude salvar, estou aquí. Quizás a veces hai milagros na vida en que un animal dá a vida por ti. Se pode pensar. Bueno, non o sei, pero supoñamos que deu vida por min. Entón, aquí Peruchela dime que lea unha dos animales, por eso, porque, claro, precisamente, pois, non sei, si foi el que me salvou a vida, si, como os moitos milagros que existen, pois así pasou. Entón, por eso eu adico varias poesías aquí aos animais, simplemente por eso. É porque merecen o cariño, porque é o que teñen. Bueno, non sei se te parece que... Na página 86. 86, cariño. Esto digo una con tu padre. Como sacaste? Eso que no se enfada. Me lo poner un compromiso. Venga, está. Pois, a ver... Nel, meu canciño, a tua morte atopaches polo camiño. A min un anxo me gardou, cando sen o Nel me quedaba. E sobrevivía naquela encrudillada ensangrentada, na que Nel agonizaba. Que nos diría os dous que aquel día nos veríamos nesa encrudillada sen saber o que nos esperaba. Bueno, este é un can que se chamaba Azabache, e que, bueno, pues, por unha casa lle apareceu morto. Sí. Azabache se perdeu, non se perdeu, atopou o seu lazo Azabache, que ben fixeches o teu trazo. Azabache é un can fiel. Eu coñecín un can sen familia, abandonado, o seu amo faleceu, e xa máis pudo cuidar. Era tan preto que o Azabache lle puxen. Agora é como unha lapa, pegado a todo o mundo cariñoso e encantado. Azabache camiña por unha fermosa paraxe, onde está encantado, moi ben cuidado e encariñado.
a miña editora, a tía Peruchela, O sea, que fermosa persoa eu atopei un día, cando unhas poesías recitaba, e ela tamén estaba. E quen era ela? Peruchela, da librería Pelayo, que no meu camiño atopei para axudarme a cumprir o meu soño, escribir un libro, que sen ela non podería facer nin recitar. Vostede sabe que significa Peruchela? Eu tampouco sei. Sei que é un nome galego. En galego te atenderán como a nosa terra galega mesma, onde todo o mundo nela debería falar. Din que podes atopar un galego na lúa. Na lúa a librería Pelayo non está, pero nela sí galego podes falar. Cando topei a Peruchela na librería Pelayo, soen lista como un gallo, con esta fermosa persoa que me axudou a facer o meu poemario. Moitas gracias por este bo estimado cuidado, polo teu agarimo e por poñer todo o teu amor neste traballo.